Ola, son Antón, o gracioso oficial do grupo. Bueno, non falarei moito. Intentarei, non? Eu son Antía, a cabeza pensante do grupo. Ás veces a máis ruidosa, pero sempre con argumentos. Son David y trago boas maneras y buen humor. Y un acento que vale por 3 vitaminas. Eu son Sara, a voz da razón, ou polo menos a serie do grupo cando todos falan. Hola, soy Ángel y no hablo mucho y cuando hablo dejo algo para pensar o reír. Claro que... Eu son Ana, a que non fala moito, pero cando fago adoito que sea importante, ouve sobre eso. Hola, soy Maya y soy callada, pero mis pensamientos dicen mucho. Y juntos formamos verdad y verdura. Consejos de nutrición y hábitos saludables. Ola a todos, benvidos a este novo episodio do noso programa Verdade e Verdura. Nesta ocasión temos un invitado moi especial, Anxo, o noso director e tamén profesor de galego. Ola, Anxo. Hola, ¿qué tal, Bobby? Vamos contar unhas historias e despois vamos comentalas entre todos e despois vamos a comentar os comentarios desta historia. Bueno, son a mala por chamarlle ignorante a miña sogra e botala da miña casa despois de que criticara a cea do meu fillo. O meu marido e máis eu temos un neno de ano e medio e estou embarazada do segundo. Vivimos nunha gran cidade e a súa nai vive nas aforas, a 45 minutos de nós. Ten a consulta do seu médico preto da nosa casa, polo que a miúdo queda na nosa casa despois das consultas, para non ter que volver conducindo para a casa en hora punta. Onte foi un deses días, foi facer analíticas e cando veu a nosa casa acababa de rematar a cea. O meu marido estaba no ximnasio e eu tivera un día moi longo. Estaba esgotada polo embarazo e atender a un neno pequeno todo o día sen axuda. Ademais, quedámonos poucas cousas do supermercado, pero non podía ir a comprar máis, e as opcións para a cea eran limitadas. Así que pensei en facer unha cea fácil, con espaguetis e albóndigas, conxelados. Pensei que as tiñamos gardadas. Era demasiado tarde para ir á tenda, e o meu fillo estaba famento. Eu estaba esfameada, exhausta. Así que cando vin que non quedaban as albóndigas, decidín que non importaba se non comía proteína nunha das comidas do día. E fixen pasta soa. Cando a miña sogra me viu poñéndolle o meu fillo na trona e poñéndolle a comida diante, dixo: "Só pasta?" E dixen: "Sí, es que esquecín que usara todas as albóndigas conxeladas ata que puxen a cociña, así que hoxe comemos así, sen carne." Díxome que te había gustado que lle mandase unha mensaxe e así podería ternos comprado algo de camiño. E así os seus netos poderían comer unha cea de verdade. Este comentario molestoume, posto que a súa comida era unha cea de verdade, e xa comera proteína no almorzo e no xantar. Ademais, falou do seu segundo neto, como se non fose eu a que está embarazada e non fose eu a que ten que comer para nutrir o bebé. Fíxome sentir que só me ve como unha vaca que trae ao mundo netos, e non unha muller de verdade. Díxenlle que era unha ignorante e que non tiña nen idea canta proteína necesitan os seres humanos e que non hai nada de malo na nosa cea. Enfadouse por chamala ignorante cando ela criou a 3 fillos e sabe o que necesitan os nenos en fase de crecemento e que debería planear mellor as cousas para a próxima. Este último comentario púxome furiosa, así que berreille que saíra da miña casa e que se vai insultarme pola miña maneira de ser nai que non quero que volva á miña casa, nin a use como o seu hotel privado. Marchou doente, berrando que non podía creer que a estivese botando fora por un consello antes de poder sequera pasar tempo co neto. Díxenlle que non quería ningún consello da súa parte. Chamoulle ao meu marido e dixolle que me dera unha perrencha inducida polas hormonas e que a botei porque non podía soportar que me dixeran as miñas verdades.
e que non podía ser que non lle fixera unha comida decente ao meu fillo. Quere ademais seguir vindo despois das visitas ao hospital. O meu marido quere que nos pidamos perdón mutuamente e que fagamos as paces, pero dixenlle que non son unha nena e non me vai a obrigar a pedir disculpas cando non fixen nada malo, só para facer desaparecer o problema. Agora está enfadado conmigo e estoume preguntando se de verdade fixen algo malo. Ben, pois a verdade é que parece unha historia, non sei se baseada xa noutros tempos, no que parecía que as mulleres eran as responsables de ter todo planificado na casa, a comida, o que había que comprar, que había que traer, non? Que parece que ademais hai certos problemas de comunicación, digamos, ou tamén me parece que ás veces as sogras dicíase que un pouco se metían moito na vida dos fillos, sobre todo cando eran homes e valoraban ou xulgaban o papel da muller, non? A min recórdame algunhas anécdotas persoais, non desta magnitude, non, pero si ás veces comentarios que fan nas casas sobre cando as mulleres están embarazadas ou acaban de ter fillos, non o collas ou tes collelo así, ou seguro que ten fame, ou ese tipo de comentarios que a todo mundo en parte lle molestan, porque parece que están cuestionando un pouco como crías, como planificas, como levas a casa, e a min, bueno, pois xa digo, non desa magnitude, non? E ás veces o papel difícil que pode ter se non sabe un pouquiño, pois, como non como mediar, senón como dicir, cal ten que ser o seu papel e neste caso cal é o papel dunha nai cando vai a casa do seu fillo ou da súa filla, e tamén como debe comunicar as cousas, non? Eu creo que un pouco na historia, a historia pode ser aplicable a todos os sitios, tamén cal é o papel dun rapaz ou unha rapaza nunha escola, como ten que falar aos compañeros, como ten que falar cos demais. Se ven aquí nunha escola sí que hai a veces xerarquías, e nunha casa, bueno, pois está a xente que está na casa e despois a xente de fora que seguramente a señora non tiña mala intención, pero claro, non pode entrar así na casa, na miña opinión. Non sei se era por aí onde queríades ou queríades que valorara a cea. Non sei se a valoración era sobre a cea ou as albóndigas os espaguetes ou non. Diso non. No, era sobre a relación entre sí. Pois eu creo que cada un temos que ter claro cal é o noso papel en cada lugar onde estamos e tamén que se hai algo que a mellor non nos gusta, tamén é importante saber como o comunicamos para non ofender a ninguén, non? Eu podo, a mellor a señora podía valorar igualmente que non lle parecía o mellor das ceas ou o que fose, e ela non chamarlle ignorante así. Claro, e facelo dunha maneira que a outra persoa non se sentise ofendida. Que eu creo que aparte diso porque iso non vai mellorar nada, nin vai ter mellor cea, nin vai ter mellor relación con ela, nin nada. En cambio, dito de outra maneira, pois iso poderías axudar, non? Non sei, eu que opino, non? Sí, decidir, bueno, pois se non tes, pois axuduche a preparar algo diferente, ou non sei, hai moitas formas. Ou queres que baixe eu aí un momento ao súper ou que sexa e poida axudar a que, non sei, eu creo que é iso, non? Que temos que ter moito cuidado cos comentarios que lle facemos aos demais e as valoracións, porque se non van a axudar a nada, só van a ofender, non van conseguir nada positivo, non? Pero, non sei. Vos non comentades nada? É que agora hai uns comentarios de xente que comentou esa historia. Vale. Entón logo tamén imos comentar a raíz dos comentarios. Vale. Comentarios. Non es la mala.
Os mellores pais e nais do mundo acaban as albóndigas ás veces. O teu sogra parece bastante insoportable. Dille ao teu marido que non vas a pedir disculpas para mantener a paz, ya que isto fai a que o seu nai siga con mal comportamento. Outro comentario é: a partir de agora tes que poñer límites e cando alguén incumpra eses límites ten que haber consecuencias. Non lles gusta que se comporten bien. Bueno, os comentarios. Pues son un pouco bueno. Tamén hai que ter cuidado con eles, non? Sí. Pero bueno, dos límites, había unha anécdota dun centro educativo tamén en relación a iso, de onde podemos opinar ou non, dunha nai que lle foi a unha profesora a dicir con quen tiña que facer grupos e con quen podía estar o seu fillo ou a súa filla. Entón a profesora levou na ali á porta de entrada do centro e dixolle: ve, de aí para fora vostede xunte o seu fillo con quen lle dé a gana, pero de aquí para dentro vostede non ten nada que opinar sobre eso. Teño que levarlo a unha clase e un pouquiño mellor na casa pasaba iso, non? É dicir, a sogra na súa casa podía facer espagueti só con albóndigas como quixera e da maneira que dera, pero dentro da casa que xa son outra familia, digamos, o seu fillo e tal, ao mellor os que teñen que organizar son eles, non? E entón, se temos iso claro, pois seguramente todos axudemos a que todo funcione mellor. Sí. Eu opino que non debería de meterse porque se a muller non tuvo tempo de ir a comprar nada e só ten espaguetis e o seu neno xa comeu proteína no desayuno e na comida, que máis lle dá que non coma proteína a cena? O sea, non ten que meterse na cena dos demais, se non é a súa casa. Sí. Aparte que vivimos nunha sociedade que afortunadamente, polo menos nesta parte do mundo, porque un día non comas algo non che vai pasar nada, porque afortunadamente temos de todo e se non o comeches hoxe valo comer mañá e nese sentido non hai problemas. A veces os problemas son os contrarios, que comemos de máis de algunhas cousas máis que non comer. Entón... Bueno, agora outra distinta. O meu amigo mandoume unha mensaxe fai 10 días dicindo que o deporte é a miña droga e que me vai matar. Son o malo? Encántame facer deporte, é algo que me apaixona. Este verán comecei un reto de 100 días para definir músculo e cada día publicaba os meus resultados en Facebook cun discurso motivacional para intentar que a xente se decidise a cambiar a súa vida mellor e para que vivisen de forma máis positiva. En máis dunha ocasión, un amigo meu me ten dito que teño problemas mentais porque fago deporte e que lle dá noxo cando ve as miñas publicacións en Facebook. Recibí unha mensaxe fai 10 días dicíndome que o deporte é a miña droga que me vai matar. Rematou a mensaxe cun corazón. Nin lle respondín a mensaxe, nin lle devolvín as chamadas. Falei cun par de amigos del e din que se pasou. Un deles díxome que non está saindo da casa e que non se sente ben, que debería ir velo e pedirlle unha explicación. Díxenlle que nin de broma, que deberían pararlle os pés e deixar de pasarlle por alto cousas que non debería facerlle a ninguén, e que madure dunha vez e que se busque unha vida. Son o malo por ignorarlo, eu creo que o malo é el. Esa é a historia. A ver. Pois, a ver, a miña opinión é, aínda que non me parece, a mí encanta facer deporte, pero de determinados deportes, case sempre de equipo. Xogo ainda o fútbol na praia e baloncesto tamén me gusta moito, pero e despois gustame tamén o tenis para practicar e para ver tamén. Pero tamén entendo que hoxe hai ás veces xente moi obsesionada co tema do deporte, que soben cada cousa que fan, que parece que teñen unha certa adicción ao ximnasio e tamén falando de nutrición, esas proteínas, bebidas enerxéticas e cousas dese estilo, non? Entón, eu creo que todo debe ser, primeiro, para mí o
deporte é unha das prácticas máis divertidas que hai. Se a mí me preguntan que é o que, decir, máis che gusta facer é ir xogar cos meus amigos á praia 2 veces á semana que vou. Debería ir máis, debería andar máis e debería estar menos tempo sentado, non? Vivimos unha cidade moi na que estamos moito tempo sentados ou deitados, e ao contrario, hai xente que tamén colle unha práctica deportiva tal vez moi excesiva. Sí, non sei se excesiva ou a min o que a xente lle guste facer deporte non me parece mal. O que me parece mal é que parece o postureo, o de facelo para as redes sociais e para que a xente vexa e ese culto aos corpos perfectos, todo iso pareceme máis absurdo, pero facer deporte semellame moi interesante. E o que non entendía moi ben é por que se enfadaron. Claro, o sea, a ver, eu digo que si el quere subilo e a ti non che gusta, pues simplemente o ignoras ou pasas deses vídeos e xa está. Ou simplemente o deixas de seguir ou o que sea. A ver, vale que sea teu amigo, pero, bueno, quizá chegar a ese punto de decirlle tal cousa mellor a pasarse. Claro, eu creo que volvemos a falar como antes, non? Temas de comunicación, claro, de relación cos demais, de como decir as cousas e... Sí. Eu que creo eso, que hai que aprender a dicir as cousas e se é un amigo, pois se lla dis de boa maneira e el tamén, decir, aos amigos ás veces custanos dicir as cousas negativas, non? Porque son amigos. Pero se vemos que hai algo negativo, se a mí me di un amigo importante que lle parece que estou facendo algo mal, home, pois se me di de boas maneiras e con boa intención, con afán de que mellore, pois tampouco me teño por que tomar a mal. Non sei, é que esas actitudes parecenme tan sorprendentes entre xente que se leva ben, pero... Claro, mira, un dato sorprendente, non? Creo que vai abrir outro sinasio en Carral, están reformando. ADN. Pareceme que hai 2 xa máis o público, é dicir, 4 sinasios nunha localidade que non debe chegar nin a 3.000 habitantes, porque ten 5.000 en total o concello. Realmente estou abraiado de que pode haber tantos sinasios en Carral. Sorpréndeme moitísimo. Non sei. Por que hai tantos sinasios en Carral? Están cheos. Vos a cal decides? Sí, ao público, sí. Ao público. Pero hai outros 2 privados, vai abrir un terceiro. Sorpréndeme un montón. Pero hai tanta afección polo deporte en Carral. Bueno, uns máis que outros. Exacto. Hai de todo. Sen ofender, pero entendo por que teu amigo se fartou de ver a mesma porcallada todos os días. Ti podes vivir a túa vida como che dé a gana, pero tratar de convencer a outra xente de que viva a súa vida a túa maneira é unha parvada. Sen embargo, sí que me parece que a súa mensaxe foi demasiado. Por iso non digo que só ti sexas o malo, senón que os dous o sodes. Non é de extrañar que os teus discursiños diarios tiveran unha resposta tan negativa. A ver. Yo non estoy de acordo. A ver, quizás se o sobe ás redes sociais, bueno, haberá xente que lle gusta e outra que non, como a todo tipo de contenido que se sobe. Entón, haberá xente que lle motiva para facer deporte e a outra que non lle gusta. Simplemente a que non lle gusta que ignore ese tipo de contenido e xa está. Quero decir, cada un ca súa vida e co seu móvil e ca súas redes fai o que quere. Claro. Que iba a dicir o mismo que di Antía, que cada persoa sube o que lle dá gana, se non che gusta, pois pasas e xa está. Exacto. E sendo seu amigo, se lle quere dar un consello, pois eu que sei, darllo de unha maneira que quizá non o poida tomar tan a mal, non, pois, oye, pois ao mellor o teu contenido xa cansa, podes subilo de outra maneira, ou facer deporte diferente, ou non sei, pero non decirlo así como tan... Directo. Exacto. Para mí o pasa é que este é un mundo novo, non? Eu non entendo porque a xente sobe cousas as redes sociais. De feito, eu teño a mesma foto do estado de WhatsApp desde hai... Teño a mesma conta de correo electrónico desde hai 30 anos. E a mesma foto de WhatsApp desde que existe o WhatsApp. Nunca cambiei o estado. E a min chámame a atención, pero porque eu son maior. Quer dizer, non me considero xa desta época, non? Pero tamén, o que si digo é que se un todos os días mostra contido novo, tamén, claro, ten que ter en conta que el, digamos, está comunicándolle algo ao mundo e, polo tanto, o mundo
Teñen pode que opinar responder, sí. sobre o que está comunicando. Sí, É dicir, eso é certo. se non queres expoñerte tanto e que che den opinións, a mellor non tens que subir todos os días cousas, digo, non sei, non teño idea. Nin publicar todo Pero o que que faz. se publicas todo o que faz, é posible que teñas comentarios sobre iso. Sí, obviamente. Entón, claro, para eu sempre recordo reñirlle moito a xente que teño próxima na familia por publicar unha foto. Que esperas que che poñan? Que fea estás? Evidentemente non, todos os comentarios son iguais. Maravillosa, divina, diosa, non sei que, tal. Claro, é dicir, que esperas que che poñan? Cardo borriquero? É dicir, es un toxo, un cacto, un... Non, porque se che poñen iso, vas a enfadar, entón xa todos poñen a mesma parvada. E ademais, é como cando dis, voume dun grupo e empezan 50 persoas a poñer hasta logo, que che dixo que se foi. Non lle poñas hasta logo, porque non vai ler. E todo o mundo, no, que vaya ben. Ou cando todo o mundo, gracias. Pois eso, igual, cando publicas a foto, todos, maravillosa, excelente, que esperas que che poñan? E que se poñan algo vas a enfadar, pois non o poñas, pero para que todo o mundo che diga, é unha necesidade, eu creo, de autoestima, de sentirte parte do grupo, querido e tal, pero claro, eso vale un día, pero se todos os días estás publicando a foto diante do espello, pois é normal que algún día alguén diga xa, mira, o sea, vaya olleiras que tes, e entón digas, que terrible. Bueno, non sei, eu son maior, se digo, non entendo este mundo, entón, este mundo das publicacións, entón, pero es... Falta algún comentario? Sí. Todos sois os malos nesta historia. O teu amigo podería ter deixado de seguirte en lugar de reaccionar desta maneira, e ti poderías ter falado con él antes de ignorarlo. Claro, pero a mellor se deixa de seguir, el sabe, se cando deixan de seguir alguén pon, fulanito deixou de seguirte. No. Ah, vale. Pero, bueno, a ver. É que non teño idea, se pon, por eso digo, é como cando alguén marcha dun grupo de WhatsApp, non? Que pon, fulanito abandona o grupo. Sí. No, pero... Eso non pasa nas redes. Bueno, no, solo te avisa si te empiezan a seguir, pero si no... Pois entón, é verdade que o deixara de seguir E xa está, que a mellor aos 5 días poden, pero non puxeste ningún comentario deste vídeo que subín ou desta foto. Claro, aí está o de adaptarse ao nivel de vida de outra persona. Eso sí que non o vexo ben. Se el quere facer deporte, pois que o faga, pero que non obligue a nadie a facer o que el fai, nin a adaptarse a el. Cada un. Agora imos xogar a un pasapalabra de hábitos saludables. Comeza por A. Alimento rico en grasas saudables moi usado nas torradas e ensaladas. Todos os dous? Sí. Pues ben. Que puxo? Punto para equipo que puxo? Azul. Que puxo? Aceite puxo. Aguacate. Sí. Perdón. Digo porque non dixestes nada. Comeza por B. Acción necesaria para manter o corpo hidratado. Comeza? Sí. Pero vos podes decir algo, Claro. Bien, punto por dos. Comeza por C. Mineral necesario para unha boa saúde ósea. Calcio, moi ben. Ai. Que joder, non sei matar. Comeza por D. Enfermidade relacionada co azúcar no sangue. Comeza por E. Actividade beneficiosa para a saúde. Vale, punto por E. Nos están copiando. Comeza por F. Sustancia presente en froitas, verduras e cereais integrais que axuda a digestión. Como? Sustancia presente en froitas, verduras e cereais integrais que axuda a digestión. Pois non enseñes. Punto pues. Que pusiste? E tú? Fructosa. Moi ben. Los cereales tienen fructosa.
Non se me lo dijo antes. Sí, pero a frutosa non é Empatamos non xa. a digestión. Subirá o azúcar, pero non pasa nada. Vale, comeza por G. Por? Por G. Ah, sí, sí. Tipo de nutriente esencial para almacenar enerxía. Por G. 4, 3, 2, 1. Espera. Ah, no, tiempo. Aceptaron. Guisantes, pusiste. Gracias. Guisantes para almacenar energía. Comeza por H. Acción de lavar as mans antes de comer. Punto por os dous, vale moito. Por que puso? Hábito. E vos? Higiene. Hábito. Me está facilitando, profe. Pero es un hábito Xa, también. punto para aquí, pues. Lavar el más, hábito. Comer, hábito. Dormir, hábito. Tú cuando vas a comer puedes hacer el hábito de lavarte las manos. Hábito es todo. Pero Profe. lavarte las manos. Bueno, xa está, xa vos dou punto de chorar. Ese robo, Comeza por I, proceso polo que o corpo obtén nutrientes dos alimentos. De repite. Comeza por I, proceso polo que o corpo obtén nutrientes dos alimentos. Non sei, a mellor está mal. Tiempo. Yo creo que no. Ingestión, inxerir, sí, vale. Profe, entonces ingerir tampoco. Como es lo como? mismo. Ingestión ou inxerir. Pero creo que era o sustantivo, Eso, No sé. eso, profe. Vale, pues. No, no, que va. Madre. Que va, que va. Es para 15 puntos. Para os dos. Sí. Comeza por L. Alimento rico en proteínas e ferro moi recomendado nunha dieta equilibrada. Empieza por L. Alimento rico en proteínas e ferro moi recomendado para unha dieta equilibrada. Tiempo. Non sei, Tienes que enseñar algo. Ya. Lentellas. Ai, bueno, acertaste? No. No. Ah, bueno. Gracias dos leite, o sea que... Eu creo que me escoitaron. Contén a letra M. Comida importante para empezar o día con enerxía. Tiempo. Vale, punto por dos. Comeza por N. Sustancia que o corpo necesita para funcionar correctamente. Empieza por N. Nocilla. Nutrientes, vale, os dous. Ah, ¿me estás escuchando? No. Ya no voy a decir nada más. No, escribiu no Ana Ya non vou sen, decir nada sen máis. que dixera de nada. Contén a letra O. Mineral importante presente nas lentellas e na carne. Te tengo. Ferro, vale, dous. Ay. Comeza por P. Sustancia necesaria para construir músculos e tecidos. Para construir. Uy, yo creo. Proteína. Dous. Comeza por Q. Alimento lácteo rico en calcio. Queixo. Esto está. Se quedaron rosco moi verde. Comeza por R. Bebida azucrada pouco recomendable para o consumo diario. Vale, ya no voy a decir nada más. Red Bull. Ya no juego. Red Bull. Ya me cansé. Refresco, como que verde? No, pero Red Bull lo dije antes de que lo dijera Anxo. Él ya lo estaba escribiendo antes de que yo lo dijera, ¿eh? Refresco en general. Eu dixo, Solo Red Bull, Pero Red Bull es azucarada y no Sí, no, es unha recomendable. marca, e era xeral, é só unha marca. En general, tampouco se recomenda a Coca-Cola, a tónica. Bueno, pero hay Coca-Cola 00, hay Nestí sin azúcar. Pero se recomienda. Sí, hay Nestí sin azúcar. Pero empeza por R. Nesti. Pero es un refresco, por eso digo. El Red Bull es más específico. Ya la siguiente, sí. Comeza por S. É necesario durante 8 horas para manter unha boa saúde.
Comeza por T, bebida quente con moitos beneficios. Tiene nome... Non sei se ten nombre e apellido, pero... Cal deses dous? Cal desa variedade é máis saludable? Pero que puso ella? Xa estes teo. Ah, Non sei o que sei. Podelo dicir. A manzanillo. Manzanilla. té verde. Verde. Ah, té verde. Entón xa non é outro. Sí. No, é por dous. Pero quero dicir que a cal en concreto. Comeza por U, tipo de alimento moi procesado e pouco saludable. Que? Como? Tipo de alimento. Comeza por U. É pouco saludable, sí. Pero comeza ou contén, comeza. Comeza Por un poucos. A ver, outra vez. Tipo de alimento moi procesado e pouco saludable. Que pusiste? Úrsula, quen é? Úrsula que? É que era ultra procesado. Procesado. Ah, vale. No, ¿Tú qué pusiste? Uvas. Pero ¿cómo no vas a estar doble uva? Si las comes en exceso, no. Todo, si comes en exceso As algo... uvas non son procesadas, teóricamente. El vino sí. Comeza por V, grupo de alimentos ricos en vitaminas e minerais. ¿Cómo? Empeza por V, grupo de alimentos ricos en vitaminas e minerais. Verdura. Como se chamaba o noso posto? Verdura, chaval. chaval. Vegetais? Vale, vou dar por vale. É sinónimo. Comeza por X, acción de facer deporte para manterse sano. Comezas. Sí. ¿Por qué? A ver, Vale, sí. sinónimos de ejercicio y demás. Gimnasio. Hola, tío. Xogar. Vale, a última comeza Ya por Z, perdimos. mineral importante para as defensas do corpo. ¿Cómo? ¿Empieza por? Z. Dados da tabla periódica. As minerales empezaban por Z. Vale, os dous. E gana... Eso es un tongo, Nos han robado. No sé, sí. O gana equipo verde. Un aplauso. Está aquí o programa de hoxe. Non olvidedes. A vida é dura, pero é máis dura a verdura.